Bueno, pues nada, abrimos a sección de historia e hoxe como pues, supoño que non colla nada de sorpresa que imos falar quizás dun dos personajes históricos máis importantes do que ven sendo, bueno, pues de prácticamente toda a historia de Galicia, non? Gustaríame falar hoxe, aproveitando, xa que o especial We Love Turiñán, gustaríame facer unha sección hoxe falando única e exclusivamente de Toriñán. Bueno, como sabedes, Toriñán naceu o 16 de marzo, o 16 de marzo de 1980, pero eso non é verdad. El realmente puxo esa data no seu carnet de identidade pois por figurar, porque é un home que transcende as épocas, é un tipo que bueno, debe delar aquí, prácticamente ele é un extraterrestre, non é, digo extraterrestre como metáfora, non é un tipo extraordinario fora deste planeta. Este planeta faiselle pequeno e eu teño incluso a sospeita de que é un viaxeiro no tempo, non? Que veo, ele está viaxando de aquí para lá e, bueno, isto puta hostia. Entonces, pues bueno, todos conocemos esta trayectoria del, non? Pois tanto eso, pois co de Mucha Inucha, co de todo isto, co dos tonechos, pero o dos tonechos a xente non sabe que realmente ele foi o inventor de todo eso. Ele iba a ser o alto dos tonechos, para que non lle facía moita gracia de ter que levar os calcetís por riba do que o pijama e dixo, tío, que o faga outro, tío. Eu isto a mí... Entonces, pues, entre outras cousas, claro, él bebía de fontes, pues, como eran pues, de Farruco, do Xestal, ¿no? Todo esto, pero realmente él era amigo do Xestal xa, e él escribía os chistes do Xestal, escribiu-llos el e conoceu o Xestal porque, bueno, Xestal que sabía del, porque sabía que Toriñán foi o que falou con Antón Vilar Ponte no ano 1919 1916 falou das Irmandades da Fala, falou xa con Antón Vilar Ponte, porque Antón Vilar Ponte el non quería escribir o artigo para a Voz de Galicia sobre el nacionalismo galego, non quería, e dixolle Toriñán, non ti eres gilipollas, o que te fixen a ti? Escribe un puto artículo, tío, que me leva rompendo a cabeza, tío, aquí no bar, día sí, día no, co rollo do puto nacionalismo galego, e me estás contando que ti non vas a escribir desto. Me cago en Dios, que conocín na outra época, conocín a Ana Pontón e é unha tía extraordinaria, me cago en todo. Escribe eso, joder. Escribe eso, joder. E dixo Antón Vilar Ponte, Toriñán, eu por ti. I love you. I love Toriñán. E ademais, se ti descomposa a palabra nacionalismo galego, que é ese primer artigo, se ti vas... Sáleche I love Toriñán. Pero, no, que Toriñán foi... Pero Toriñán non é que... Toriñán non é que non vende aí. É que, é máis, meses do inverno fríos, que eu amo a todo amar, meses dos fartos ríos e o doce amor do lar. Fartos. Isto escribiu no Rosalía de Castro, pero é que aquí se ve claramente a man de Toriñán, tío, porque isto solamente se lle pode ocurrir a él. Isto é unha puta genialidade, tío, e Rosalía de Castro, eu entendo. É que se ve aí perfectamente, porque meses do inverno, o sea, Tori non hai cousa que máis lle enguste que o inverno, o sea, é que lle apasiona o inverno, pero cando di meses dos fartos ríos, tío, é que aquí está todo. Aquí está todo, porque é un puto amante, tío, de ir a pescar o río, é un troiteiro, pero extraordinario. O que implantou dos decors societarios foi el, Foi el, tío, que dixo, protégedeme isto, tío, que non este a xente pescando aí todos os días, tío, facede unhas licencias, joder, e foi el, pero bueno, xa moito máis atrás. Os últimos de Filipinas.